Bueno, pois a enésima vez. A enésima vez que traemos xa unha iniciativa. Silencio, por favor. Información acerca das camas pechadas. A última, na última ocasión, foi a principios do pleno deste mesmo mes, de maio, do primeiro que houbo. A verdade é que non temos pensado cansarnos de traer as iniciativas e agardamos que en algún momento a Xunta de Galicia se digne en proporcionar a información que se solicita. No último pleno, eu comentaba xa, naquel momento, en que... Silencio, por favor. É unha obriga da Xunta de Galicia, segundo o propio Estatuto de Autonomía, informar da súa actuación, que é, ademais, un dereito das deputadas e deputados desta Cámara ter a información necesaria para realizar o seu traballo segundo o propio regulamento da Cámara, pero, desgraciadamente, a pesar de todo iso, vemos como, ano tras ano, unha vez tras outra, solicitamos información que non se denegada. É absolutamente incrible que continue perpetuándose esta situación sin que suceda nada, non? Entendemos que a estas alturas, estamos no mes de maio, xa teñen que ter feita a previsión do peche de camas do verán, que xa recoñeceron que, como cada ano, vai voltar a acontecer. Eu non vou a voltar a estenderme nos argumentos, porque entendo que xa son de sobra coñecidos, que nos mantemos, o cual eu entendo unha cuestión de lógica, que mentre teñamos lista de espera non se pechen esas camas, e deberá ser o normal, que ese peche de camas, evidentemente, non se leva a cabo e que se cubran as vacacións do persoal con profesionais das listas, profesionais eventuais, porque é bastante habitual aquí trasladarlle a responsabilidade dos profesionais dicindo que, claro, teñen dereito a collerse as vacacións. Obviamente, faltaría máis, pero eso non exime a Xunta de Galicia de manter abertos os servizos. Logo, teñen tamén un argumento bastante tramposo, que o de que hai diversos profesionais que non se poden cubrir porque non existen esas especialidades. O problema é que vai xa dúas veces que solicitamos na Cámara que digan cales son esas profesións que non se poden cubrir e se negan a facilitar tamén esa información e o número. Polo tanto, entendemos que na realidade non existe ese problema, a maioría dos profesionais poden ser cubertos coas listas de contratación, o que non existe é unha vontade de facelo. Polo tanto, unha vez máis, non me estendo xa no argumento, a ver se desta vez teñen a ben responder como é a súa obriga, que se instamos a que a Xunta de Galicia informe o propio Parlamento do número de camas que van ser pechadas en xuño, xullo, agosto, setembro en cada hospital da rede pública, así como dos diferentes servizos nos que se realiza o peche e os criterios seguidos para a decisión, incluímos, polo tanto, nesto as consultas, informar o Parlamento do número de profesionais que desfrutan as vacacións en cada categoría nos meses de xuño, xullo, agosto, setembro para cada EOXI, así como de cantas destas van ser cubertas con persoal eventual e os criterios seguidos para a decisión. Punto terceiro, non pechar camas nos hospitais galegos nin consultas en atención primaria e atención especializada na mente que exista lista de espera ou demanda asistencial dos servicios. E punto cuarto, cubrir as vacacións do persoal fixo dos servizos con persoal eventual. Teño que lembrar que se conculcan cos dereitos laborais movendo unha mobilidade forzosa a profesionais dun servizo a outros, a cubrir aos seus compañeros e compañeras en servizos nos que non traballan habitualmente. Hai que lembrar que síguense efectuando traslados aos centros privados, traslados dos que tamén se negaron aquí en varias ocasións, a non sei cantas, a dar os datos sobre eses mesmos traslados. E, xa para finalizar, dicir que unha vez máis, como todas as veces, establecemos a iniciativa por puntos para que as súas señorías se teñen a ben, voten por puntos e voten a favor de facilitar a información, se é que nos outros puntos teñen algún problema. Nada máis e moitas gracias.